Galicia non está en alerta pola seca, pero a Xunta admite que existe certa preocupación. Hai unhas semanas a Oficina Técnica da Seca do Goberno Autonómico declarou a situación de seca prolongada en toda a demarcación hidrográfica de Galicia Costa, a que pertence Pontevedra. E o máis probable é que se manteña todo o verán. A seca prolongada que estamos a sufrir en Galicia e todos estes días de moi altas temperaturas, o certo que non fai máis que acrecentar non a preocupación da Xunta de Galicia en materia de suministro de auga. A preocupación medra, pero polo de momento o subministro está garantido grazas ao nivel dos encoros. Así as cousas, dende a Xunta faise un chamamento ao consumo responsable. O nivel dos encoros no que en Galicia Costa, pois o certo que está garantido pois para o mes de verán, pero sí que a finais de agosto, se non se fai un consumo responsable e un uso eficiente da auga, pois podemos estar en risco de abastecemento e polo tanto o que facemos é pois insistir aos concellos que son os que teñen a primeira competencia no suministro á poboación, que fagan un uso responsable. Evitar encher piscinas, lavar os coches ou baldear as rúas innecesariamente son algunhas das recomendacións que son necesarias para garantir o abastecemento á poboación non somente no mes de xullo, garantir o abastecemento á poboación a finais de agosto e principio de setembro, porque estamos na época de maior demanda, menor precipitacións. Como administracións podemos actuar e como persoas pois podemos actuar no consumo, non podemos actuar nas precipitacións e, polo tanto, ese chamamento A Oficina Técnica da Seca acordou manter o control do estado das vacías hidrolóxicas da demarcación. O estar en situación de seca prolongada, o seguimento é máis detallado e analízanse máis indicadores cunha maior periodicidade. As reunións son cada 15 días e de xeito semanal fanse informes de seguimento intermedio.